Bo día a todos e a todas. Eu quería colaborar un pouco ante esta situación tan delictiva e decidín escribir algo para apoiar a esta muller. Estamos fartísimas de que os homes manconeen as nosas vidas e nos manipulen ata o punto do maltrato psicolóxico e físico, levándonos á morte. Esperemos que non sexa este o caso, ou a desestabilizar a nosa vida, directa ou indirectamente, e a das crianzas que se houbera, creando un trauma de por vida para todos eles. Pido educación nas escolas contra a ideoloxía patriarcal. O sistema patriarcal mata. Ningunha máis. Vimos dicindo hai un montón de anos e pouco cambia a historia. Vai a peor. As xeracións estánse decantando, as novas xeracións, estánse decantando polo machismo máis reaccionario, cavernícola e delictivo que eu recorde nos meus 70 anos. Non quixera morrer sen ver unha sociedade igualitaria e que respete as mulleres. Son moitos séculos de injustiza. Como decía Rosalía de Castro en A xusticia pola man, salvádeme os xuíces, berrei, tolería. De min se mofaron, vendeume a xusticia, bon Deus, axudaime, berrei, aínda. Tan alto que estaba, bon Deus non me oíra. Entonces, cal loba doente ou ferida, mireinos con calma e as más estendidas. Dun golpe, dun só, deixeinos sin vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces compreuse a xusticia. Porque teño que aclarar que eu estou convencida de que moitas mulleres non denuncian porque unha vez que se presentan ante os xuíces hai algún que comenta se cerrou ben as pernas ou se defendeu o suficiente. Se outro xeito non nos queda, para nos defender desta sociedade que arremete indecentemente contra todas nós, é a que non pense que a ela non lle pode pasar, que non alce moito a voz. Se cada mañá será ela que esteamos apoiando contra o maltrato causado pola ideoloxía patriarcal. Educación, o patriarcado mata. Ningunha máis.